O Concello de Ribadumia xa conta os días para celebrar a súa festa máis grande, a Festa do Viño Tinto e a exaltación das variantes autóctonas. Un festexo que este ano chega á súa 50ª edición. Un aniversario especial e para o que o Concello prepara unha gran celebración a primeira semana de xuño. Indo xoves, na que estará combo dominicano, na que o venres pois vai a estar tango e la fórmula, na que pois o sábado tamén vai a estar Gran Parada e América e pecharemos a festa tamén con Panorama. Tamén hai que dicir que pois temos unha actuación importante os venres a partir das 9 da noite, que será Treixadura, e tamén o sábado a partir das 7 da tarde tamén vai haber unha actuación tributo a Sabina. A música é o gran reclamo, pero o protagonista é o viño tinto. Esta semana recóllense os viños e a partir do 8 de maio comezarán as precatas. As precatas finais terán lugar o 24 e o 25 de maio. Dende a organización agardan a presenza de máis de 150 viños entre caldos tintos e variantes autóctonas. Temos boas sensacións, tanto pola cantidade de viños que se van a recoller como pola calidade do produto, o que nos trasladan das dúas variedades, sí. E o que nos trasladan é que, bueno, que os viños nesta colleita pois, son moi bons e que hai moi boa calidade. E logo, a partir da semana que ven, pois, as catas todos os días, tamén no Centro Social de Barrantes, o que desde a Comisión e desde o Concello pois, son abertas ao público. A festa celebrará unha edición especial, pero o soño do Concello de Ribadumia e dos seus adegueiros é que se legalice a variedade tinto do Salnés. Nos próximos anos, pois isto vai ser unha realidade. É necesario esta regularización, esta legalización da festa do viño tinto. Temos moita ilusión, nunca tanto se traballou para que esta festa pois poida ser recoñecida e que poida ser recoñecida precisamente en todo Galicia, en toda España. Estamos falando dunha variedade de viño que creou moita riqueza na comarca e nos queda ese paso final que estamos segurísimos que o vamos a conseguir. Outra das novidades da festa é que este ano contará con Luís Zaera como pregoeiro. Ademais, durante todos os días da celebración estará presente o Punto Violeta, axudando a que a celebración se realice con total seguridade.